que tal que non baixo o volume? Benvidos ao Recuncho Gamer Podcast número 130. 130, ben, enfando un poquinho. Que tal? Saúdos de Iago Gordillo. Hoxe podcast un pouco distinto porque misturamos a parte máis clásica de podcast falando de cousas así temporais e logo a pleno directo vamos reaccionar o que dé de sí o State of Play. Así que hoxe non, como sempre, non estou só, case sempre non estou só. Primeiro damos paso por orde de antigüedade a Ría C. Hoxe é Ría C, porque vamos rir moito con ela. Que tal? Pois quedoume mal posto o nombre. Programa 130, vente pa miña finca. Rima sonante. Oxalá empezar tradición no programa 130 que desos saúdos todos con rima con número do programa. Veremos, está veremos agardando 135, pero non se preocupe que a temporada que ven igual se nos olvida. Exacto, xa non te preocupes. Eso pasará. Xa está, cambiado. Outra persoa que é moi poeta é John Amir, que tal moi boas. Hola, moi boas. Mas se é o programa 130 non é Ría, senón Rinta, non? O nome que debería aparecer. Sí, pero cambiámolo porque... Así é, pero votáronme porque tuvemos unha disputa sobre o contrato coa discográfica. Dixeron votarme, pero tiña razón eu. Deixámoslo aí. Cal era a discográfica que tiñades? Era unha inglesa que ti non conoces. Non te preocupes. Coñecida como a Anaronian Spice de todo. Anaronian Spice. Non me tenaron, bueno, que sei. No, se non funciona. Total, sobre nos tempo hoxe. Ferrolling a Pongeibon. Sí, efectivamente. Pues hoxe, como comentamos por todas as redes sociais, que xa sabedes, @recunchogamer en Instagram, Bluesky, tamén TikTok. Pois comentamos de xogos sobre arriba. Por qué? Porque un dos xogos que está de moda esta semana, porque está sendo moi ben valorado, pois tamén ten esa vista, e comenzaremos con el, que é o Mina de Hollower, ou Mina a Escavadora en portugués. Pois falaremos un poquinho del e aproveitaremos para máis xogos desde vista de arriba. Os que estades entrando no chat en directo en Twitch, sabedes que a martes ás 10 da noite, pois tamén podes comentar que é ese xogo que tenes a vista desde arriba, que dis, que a mí me funciona, non entendo este xogo se ten outro punto de vista, que faremos tamén de algún caso de xogos que lles pasa que queren cambiar e dis, non é o mesmo, non eres ti, é a tua vista. E despois, a partir das 11, un poquinho antes das 11, pois cambiaremos aquí o mono e irémonos para State of Play, que comeza o pistoletazo de directos e anuncios que vai haber estas semanas, porque tamén temos o Summer Game Fest, un showcase de Microsoft e varias cousiñas de indies, así que só cubriremos este en directo, o resto, pois a semana que ven pillaremos un pouco a resaca do que se foi anunciando e demais. Tamén un saúdo a xente de YouTube e iVox e Spotify, que hoxe comezamos moi desrodeado aos 130, pois non hai orden ningún. En fin, ni orden ni concierto. Vamos empezar que sintonía, porque dame pena non poñela. E basicamente o State of Play xa vai ser moi de actualidade, pero vamos a falar un poquinho dun dos xogos mellor valorados este ano, de momento o mellor segundo que recolle Metacritic, que é Mina de Hollower. De aquí creo que só probei eu, comentamos antes, pero vos tedes de gaña un poquinho polo que vistes por aí, non? Estamos falando do seguinte xogo da xente Shovel Knight. John, sí, eu non sei. Así solo de primeira vista non sabría dicirche. Creo que tería que verlo xogar e entonces diría, bueno, pues podeme interesar ou non. A mí que ase primeira vista tenme moi un aquel de Zelda da Game Boy, non? Do Link's Awakening, Oracle of Age Seasons. Entón parece moito miña merda. Entón give it to me. Give it to me, que dixo? Give it to. Vale, agora me conta que sí, Didi. Digo que a mí o que me interesou porque no ese vídeo que nos puxeches antes para que nos fixéramos unha idea, había un personaxe que parecía así como un Sun Wukong super tocho e dixen, ojo, cuidado, a ver que igual hai material aquí neste xogo, veremos. Debe ser Lionel, ese de aquí, non? Ese de aí, exacto, ves que ten uns pectorales increíbles e dixen, isto, pues, interesante, veremos.
Pois diríamos, efectivamente se confirma que é un xogo que acábame tendo tantos sabores de cousas coñecidas. Primeiro, ten unha estética moi Game Boy Color, porque ten unha paleta de cores que parece un pouco máis rica que a NES, pero non chega a ser 16 bits. O sea, obviamente logo detalle, animacións e capacidade de obxectos que aparecen é infinita, e algúns cantos efectos visuais de reflexos así que non son tanto desa época. Pero é un xogo que parte dunha premisa, ser unha especie de Zelda, neste caso, ponnos na pel de Mina a excavadora, que é unha rata, que podía entrar perfectamente este show no podcast 47, creo que é de ratos. En este caso, pues, digamos que vai a Illa Tenebrosa, na que ten a misión de volver a iluminar 7 torres que hai, digamos que teñen un cristal que hai que subir a ela a iluminar, e a partir de iso pues vamos explorando esta Illa Tenebrosa que ten unha cidade no centro que está chea de vida, moitos NPCs moi simpáticos, bastante gracia, esa parte non chega. Vale, que hai referencias a tanta cousa que estou vendo aí tan cortado. Non deixa ser un action RPG a nivel de melloras do xogo. Pois tes 3 cousas que melloras, que son a forza da tua arma principal, a forza da tua defensa, cando resistes os golpes, e logo o teu ataque secundario, que aí depende do xe te vai espiando, pois poden ser machados que lanzas, pode ser unha espada tamén que lanzas, un paraguas que tamén te sirve para, digamos, planar un pouquiño. Bueno, hai como uns 15, 20, non me falta algún por descubrir, mascotas que atacan por ti, fantasmas que atacan por ti. Increíble. Fantasmas que atacan por ti. Sí. E logo tamén tes unha serie de amuletos ou que tamén che van facer mellorar en todo isto. O movimento iso, ten un ataque moi tipo Zelda cenital, pero logo ten unha particularidade esta rata que é excavadora, e ten un movimento no que vai soterrada, entón pode esquivar e tamén gaña un pouco de velocidade que lle serve tamén para facer un salto máis longo. Entón, ainda que vista cenital, unha cousa que me tiraba un poquinho atrás, digo, pero ten bastante plataformeo, e a min a vista cenital para plataformeo non me inspira moita confianza. Raro, non? Non é o ideal, pero é verdade que funciona ben. O sea, todo o que houve aquí de que pegar chimbos e demais, non hai unha queixa. Está bastante clariño como está o gráfico pensado e como se entende todo isto e demais. Era o seguinte que te iba a preguntar. Eso, iba a dicir, o Yago, eso parece en plataformas, non me gusta. Pero bueno, parece que non é... Que igual... Non é, non é celeste, o sea, non se vai centrar en todo o tema celeste. Moitas veces case plataforma é un pouco eso, de ter ás veces unha serie de movimentos, porque tamén con os distintos amuletos ou eso, co parasol que dicía antes, pois podes planar, entón é un pouco tamén, vale, teño que pillar isto para poder saltar este chimbo, que son como 3 casas de distancia. Entón, non é tanto ter que executar moito, hai algún momento que sí, pero non é simplemente resolver as cousas por habilidades, senón que ás veces tamén pois ter coñecemento ou desbloquear cousas. Digo, con isto agora podo facer isto que non podía antes e podo saltar isto, que isto pasoume o último que xoguei hoxe, foi iso, que cheguei a unha sala nova e ostras, ahora que teño isto, mira, posibilidades infinitas. Ten bastante carisma, ten cosas moi simpáticas. Onte cita un NPC que é basicamente un bufón que vai topar en distintas áreas e vai soltando un chiste relacionado con isto, pero xo de palabras tipo John, o sea, se onte estivese no chat alguén contando John, sales no xogo. Sí. Que guai. Bien, por fin. Logo, era hora. Na localización tedela en portugués, nada en castelán. Participou Ramón Méndez, que andaba por aí tamén. E digo, xa, é que os chistes tamén, cando vi un destos en castelán, digo, si, eu xa notei o que celebran por aí. E nada, está moi chulo. Hai, sobre todo, moito Zelda a nivel de espírito, pero logo hai momentos que os bosses son moi Bomberman, porque tes esa cosa de teres que esquivar e os ataques, tamén un pouco shooter cenital, porque hai momentos que é máis esquivar que ataque puro e duro. Tamén o propio Zelda básico, cando xogamos a principio de ano, me leva un pouco eso, un pouco Pac-Man, un pouco estas cousas. A verdade está moi ben. Ten mencións, mira, parecía que no trailer había a rata esta golpeando un carro. Estou convencido que é unha referencia ao Street Fighter 2, porque aparte tes que facelo nun tempo, entón danche os puntos. Aparece unha casa robotizada tamén no tráiler,
que quen xoga Final Fantasy VII sabe o meme que hai con certa casa que che ataca. Eu estou convencido que ten que ver. Porque aparte no remix se glorificou un poquinho. Eu para min que tamén pillaron aí o legado. E iso tamén hai trampas bomba ademais que volvo bomber ademais. Entón está moi chulo porque aparte unha cousa moi chula que ten é que cada un dos distintos ecosistemas que teñen vai poñéndoche ideas novas que facer. Por exemplo, hai un momento que hai uns elementos de lava e con isos, cando empezas a interactuar con eles, abren unhas posibilidades que dices, oh, que chulo isto. Claro, tes esos momentos de clic que sabes como para que sirven estas cosas novas que che van presentando e como aproveitarte delas. E entón é moi chulo como respira o xogo e como che vai propoñendo cousas novas e non che causan fatiga. De feito, había un momento que había unha personaxe que, digamos, que era como un lucecu, unha cosa parecía que cada pouco botaba a luz para ver tío camiño se non estabas escuras, pero no momento que se movía che empurraba un poquinho, co cal tiñas que estar un pouco afastada dela, onde non se ve, pero había un xogo que dis, vale, podo caer. Un momento que digo, ui, vais a facer pesado, pero nada, pasas un poquinho dos pantas e xa acabou, perfecto. Foi a duración perfecta desta mecánica. O sea, está super ben medido e demais. Había xente que se queixa a dificultade un pouquiño. Eu non o vin tan abusivo como Silksong. Sí que recomendo non pillar o martelo de primeira, porque o pillei no onte, xa sabendo o xogo, e complicouse bastante a cousa. Pero se non conta este de poder farmear un pouquiño tamén para subir de niveis e demais, notanse tamén os... Hai que facer moito backtracking. Eu de momento non, pasa que eu estou disfrutando porque ahora estou volvendo a sitios anteriores e ahora eso, conchicida, ahora teño un chimpo que podo facer e levame un boss que digo, oh, que maravilla, que todo isto. Entón, non hai que facer moito backtracking. Hai unha cousa que é un pouco igual, complica un pouco as cousas. Non hai mapa per se a nivel de que tes cada un dos camiños que podes ter, como un mapa global de estas 10, 12 zonas donde están, e tes en algún momento acabas desbloqueando pois unha maneira de levar o registro de cantos coleccionables de cada zona podes desbloquear, pero non hai un, pois desta pantalliña vou a esta outra pantalliña, iso non. Entón, si que tes que traballar un poquinho, a quen lle costa un poquinho este tipo de cousas, pois unha solución é pillar lápis e papel tamén. Eu isto son un kamikaze, entón paso de todo e xa me lembrei como chego aos sitios. Oxe paso me digo, onde estará a porta esa que tiña tres circuliños arriba, que significa unha cousa. E oxe por fin cheguei, mira, estaba aquí. Jesús, non tes maneira de poñer marcadores nin nada. No propio xogo, de momento non, igual chega un momento que algún amable persoa da tenda pois e a historia de momento parece que vai levar por un sitio, parece que vai dar a volta por outro, pero estou no punto que digo, ui, igual me queren facer pensar que vai dar a volta, pero logo non dá a volta ou pasa outra cosa máis, pongan esos elementos por aí. Entón, de momento estou con intríngulos, digamos que hai 6 torres e logo unha torre final, estou ahora camiño... Bueno, xa 5 xa fixen, verdad? Fixen 5. Estou andando un pouco de voltiñas antes de ir pola sexta, tal, pero está moi disfrutable o xogo. Esa casa é Final Fantasy. Había aí un malo que parecía dos motorratones de Marte. Sí, no. Sí, claro, tamén este. No. Vale. O sea, parecía un dos ratos, non un dos un dos malos dos ratos, tío. Pero bueno, moi recomendable Mina de Hollower. Creo que está a menos de 15 euros ou sobre 15 euros en todas as plataformas actuais. Tamén, por exemplo, na eShop estaba de número 1, que creo que desde indies que non lles pasa iso, pois é desde o Silksong, o cal tamén ha falado do poder. Sí que había xogos third party como Resident Evil Requiem, pero digamos que son elementos indies, pois ia máis por aí. Así que era o índice alto. Sí. Metacritic creo que baixo un pouquiño. Non sei se agora xa andan disputando aí a segunda tab posto, pero bueno, que está moi ben. Desde aquí van con moi forte polo Mina de Hollower. Para min moito ten que salir por aí para que igual non mínimo finalista para os indie. Pero bueno, edito cal, aproveitando esta música que é do Chrono Trigger, me cabe ben. Porque un xogo con vista cenital. Vamos hoxe a falar de máis xogos con vista desde arriba e distintas formas de entenderlos. Venga. Hai que decir, claro, vista desde arriba, o primeiro xogo será o Pong directamente, non? Porque o Pong entendemos que é unha vista cenital, non? Sí. Sí. Bueno, o sea, eu sempre sí. Me entendín así, pero non é facilmente, claro. Facilmente podría ser.
Pensade no Windjammers é vista cenital, é a mesma cousa. Non é como que van caendo as cousas. Por exemplo, alguén preguntaba por redes, non sei se será Carlos Cés, o Arkanoid. O Arkanoid teño miñas dúbidas porque si é certo, pero tampouco é gravidade, vai a mesma velocidade, co cal tamén ten sentido que diel, sigue sendo desde tal. O chiste da vista xenital xa fixeron onte, non sei cantas veces. John, perdiches a maravilla no dito de onte. Que se de arriba e de abaixo, non, é nadir. Para unha cousa que teño estudios, a vista de abaixo é nadir. Esta palabra quedas para dormir, sí, obviamente. Tamén che digo que non sabía que se podía facer eso. Bueno, que se facía eso. Que sí, tamén Chan de Cristal, ACDC, e o señor facendo ACDC. Sí, hai un videoclip de ACDC que usan iso moito. Que en inglés chamalle top down, que é moito máis, non sei, máis de como fala a xente. De andar por casa. Pero que cenital está moi ben. Hai que usar as palabras que se teñen. Que iso de, ai, por favor, é que unha palabra demasiado complicado, son un neno de 5 anos. Cenital, coño. Tamén hai que dicir que cenital, creo, se somos estritos, creo que simplemente cando é perfecto desde arriba. Entón, moitos xogos realmente non son así, pero é o que lle chaman a vista de 3/4, que é, digamos, como unha perspectiva así rara na que ves, pois, a parte un pouco de diante tamén dos edificios e demais. Entón, realmente moito do que imos falar hoxe, en de echamos cenital, realmente son 3/4. Igual hai algún pinball que sí que hai vista cenital exacta ou algún outro xogo, pero hai xogos, ahora mismo non me sale calera, pero creo que era un dos Pillars ou un deste xénero que se podía cambiar, o sea que estaba como por defecto 3/4, pero que podías cambiar para a vista desde arriba e era movida realmente. Pasará máis, lembrame logo, por exemplo, no Shining Force, ou creo que no Final Fantasy Tactics non sei se pode, pero tamén destes que eran así vista desde arriba, pois cando chega o 3D deixanche cambiar un poquinho o ángulo, ainda que os sprites non cambian, porque era escenarios 3D, pero sprites 2D. Entón, os 2D quedan igual, pero cambia un poquinho a vista, trampeando aí tamén tal. Ten que ser caro, non? Se é 3/4, porque se é 3/4 máis cociña, máis baño, non sei, sabes, tal como estamos en lugares agora, ten que ser. Sí. Perdón, acaba. Coa vista. No da vista, os que poden que sexan xogantes cenitales case todos 100% son os matamarcianos de vista desde arriba. Aí creo que pouco se trampea a vista, por exemplo. Sí. A mí o que me acontece coa vista cenital, e agora falando un pouco máis serio, é que eu sempre asociei os xogos de vista cenital con consolas portátiles, porque eu xogo a Game Boy así. Entón, vexo Game Boy desde arriba. Entón parecíame lóxico e natural, e cando xogaba a unha consola que estaba nunha tele, o natural era a vista en 2D, lateral. Entón, para min era esa lógica que tiña. Eu xogaba a Pokémon na Game Boy e xogaba a Sonic na tele. Entón, a vista era así e a vista era así. Tiña todo o sentido do mundo. Mira, podíamos ir por aí e falar de xogos que nos forzan a encorvarnos a xogos así. Estou pensando, meu primeiro xogo que vin a alguén xogar, o sea, o xogo era casa meu primo, que era o 1942 de Capcom en Spectrum, que creo que comentou Farón por aí. Pero logo tiven o Sonic en Mega Drive, pero o segundo xogo era Thunder Force 2, que xusto tiña dous puntos de vista. Primeira fase, os fases impares en cenital e as pares en scroll horizontal. Entón eu xa tiña un mundo de fantasías na tele normal, entón xa cambiaba a vista. Era unha cousa así. Pero non xirabas a tele para xogar cando era cenital? Sabes que a tele? Mira, aproveito que logo falaremos tamén dun xogo no que participa esta persoa, Lesot. A recepción por parte da comunidade é moi importante, porque vou aproveitar para preguntar que ofreces como traducción de top down, desde arriba, perspectiva cenital, vista cenital, ou termos xestión. Eu son de usar a palabra cenital, pero tamén porque crecín con revistas dos 90 e demais que usaban esta palabra. Eu creo que descubrín, pois eso, lendo hobby consoles, todos e demais. Igual desde arriba, o pasar desde arriba é máis amplo, porque tamén entraríamos ca vista isométrica, que eu para min é un melón que non quero meterme hoxe, porque para min hai cousas nos 90 que hai moita pupiña. Disco Elysium está ben, non te preocupes, Rita, ninguén vai falar mal do Disco Elysium. No, quero dicir en plan isométrico, porque claro, que tamén é desde arriba é como máis amplo, verdade? Como desde arriba son moitas cousas. Entendo que para o que tema que vamos falar hoxe casi por riba
sería máis correcto porque engloba máis cousas, pero a mí gustame usar cenital porque me gusta usar palabras. E xa está, eso é todo. Pocións non, palabras. Inda que seña mentira, inda que non seña completamente correcto, pasa nada. Bueno, pois vamos, xa levo largando moito, o que nos queda. Rita, que xogo nos traes hoxe? É un remake da Cea dos Idiotas? Que eu sepa, non. Non. Por que é a Cea dos Idiotas? Banquet for Fools o xogo, non? Sí, Banquet for Fools. O xogo é Banquet for Fools que saleu este ano, en marzo. É un xogo, é un RPG que de feito creo que ten o índice bastante alto porque está desenvolvido por Hannah and Joseph Games, o sea que son Hannah e Joseph que fan games. Hannah Montana. Non sei, creo que se apellidaba de outra maneira, pero igual Hannah Montana e Joseph Stalin. Joseph, sí. Vale. Exacto. No, Joseph Strauss. No, ese era Johan. Bueno, da igual. Que me lío. Que me lías. Pues Hannah e Joseph fixeron este xogo que, como vedes, é un melonazo, en realidad. É un RPG hardcore. E cando digo hardcore, quero dicir hardcore de verdad. Para empezar, solo vos direi, o sea, empezas un mundo de fantasía, no típico, lore, moita información sobre o mundo e tal. Na túa unha particularidade que ten o xogo é que non ten un protagonista per se, ti xeneras como o teu grupo, a túa party, xenéralos a todos, ¿no? Sodes los 4 amigos. Sois os 4 amigos, ti pues créalos a todos, a súa clase e a súa raza. Para empezar, non hai humanos. Hai varias razas diferentes, pero non hai humanos. Como ten que ser. Como ten que ser. Ninguna das razas clásicas da fantasía occidental está neste xogo. Poderías decir que son versións raras de elfos. Comprocho. Pero son versións raras. Unha desas versións raras ten pés de galiña, que me parece unha fantasía, encantoume, dixemos. Eu quero pés de galiña. Bueno, é moi da bella escola, por riba, diría que é un pouco 3/4, máis que perfecto cenital, pero é da típica escola dos RPGs que son desde arriba, que ves o mapa e as cabeciñas da túa party andando por aí, nun escuadrón. Acabo de empezar hai 2 días, pero pareceume que era un momento perfecto para mencionalo porque é un xogo novo que saliu este ano e ademais é que foi un cambio tan radical do que levaba xogando desde hai un tempo, porque dixen que era un RPG hardcore e I mean it. Para empezar, direivos que non ten xornal, o sea, non ten diario. Vos sabedes que normalmente neste tipo de xogos tes un diario no que se che van anotando as misións. Este xogo non ten deso. Tes un bloc de notas. Si te acordas de anotar o que tes que facer, perfecto. Si non, terás que volver a falar con fulano e mengano para que cho recorden e cruzar o mapa hasta onde cando seña que teñas que ir para que cho recorden. Tes, como xa dixen, pois non levo moito xogado, teño algúns documentos donde aparecen pois algunhas cousas que teño que facer, pero non é, sabes, a misión detallada, é documento de paso para ir a non sei donde, e diste, coño, que tiña que ir a non sei donde, daste conta como, gracias, documento de paso de fulanito, que xa isto, pues fíxome que me saltan a sinapsis, pero o resto tes que acordar de memoria, tes que escribilo no teu bloc de notas. Bonito que ten o xogo, que me parece un detallazo, é que o bloc de notas é accesible desde as pantallas de diálogo. Ti posta a falar algún fulano e el conteche, tes que ir á montaña de lume, recoller 3 esmeraldas, e despois tiras que poñer en 3 cazos de ferro e tiralas por un barranco. Pois non tes que esperar a acabar o diálogo e despois anotalo. Podes acceder directamente ao bloc de notas desde o diálogo para ir anotando todo, así que cho vai dicindo, faz
copio todo. O mapa é un mapa bastante tradicional deste tipo de RPGs, así de dos que teñen máis solera, como os primeiros Baldur's Gate, os Pathfinder, Torment, non ten marcadores automáticos, non ten marcadores automáticos, telos que poñer ti, se encontras un sitio que che parece relevante, polo ti, polo resto apáñate, amiga. Tamén tes unha ferramenta para escribir. Un mapa queres marcar unha zona inteira de non volver a ese puto infierno, podelo facer. Está perfectamente habilitado para eso. Combate de como lle chama? Tempo real con pausa. Combate de tempo real con pausa. Tes unha barra de acción a barra de acción é simplemente para que non andes que te limita un pouco para que non estés spameando atacar. Eso non podes facer, tens que esperar un pouquiño a que se che encha a barra de acción. Cosas que fan este xogo hardcore aínda máis é que hoxe estaba avanzando polo monte, no? Enfrentámonos cun grupo de lobos rabiosos, non sei, pasabais algo, estaban mal e atacáronnos. E unha do meu grupo, a miña amiga, que a miña pícara empezou a decir non me quedan pedras, porque ten unha onda, non? Ela tiña unha onda. E empezou a decir non me quedan pedras. E eu, tía, que te quedaches sin pedras, o sea, que se nos acaban as pedras, vale? E houve que comprarlle pedras. Houve que comprarlle pedras para a onda, porque senón a rapaza non carburaba. Ese é o nivel. Hai que levar a conta das armas e dixi non pasa nada, cambioche de arma. No, porque se non ten proficiency, se non está especializada, non pode utilizar un arma. A vos isto podes vos parecer unha tontería, pero na edad moderna isto nos xogos pasa pouco, o sea, nos RPGs pasa pouco, porque é moi limitante. Empezar un xogo que só podes utilizar unha arma é moi limitante. Tendo en conta que se chegaban as pedras, que os enemigos cambian, que igual só sabes, imagina, só podes utilizar un arco, necesitas pegarlle cunha espada, non podes. Olvídate, tens que aprender. Entonces, tírate non sei cantas horas do xogo aprendendo. Para aprender feitizos teño que pagar diñeiro. Non diñeiro, teño que pagar pedras preciosas. O sea, que hai que comprar pedras preciosas e despois pagalas para aprender feitizos. Bueno, que é hardcore. Entonces, a mí está me gustando, sí. Pero empezoume a gustar cando fixen, como o cerebro me fixo clic e dixen teño que realmente estar na mentalidade de que estou xogando unha aventura estar, como se di, tes que deixarte levar polo aspecto inmersivo, non? Tes que entrar co corazón aberto e realmente decir vou a xogar este xogo non como a medio xogar ou a que me entreteña, vou a prestarlle atención, vou a envolverme co mundo. E daquela, pois son cousas que se che gustan este tipo de rollos, poden ser moi interesantes. As limitacións ao final poden ser moi interesantes. Que pasa? Pois tamén algunhas críticas que vin foi que, por exemplo, que os mapas que se podían facer, que podían resultar un pouco baleiros, que era, sabes, que había moitas zonas, pero que non había moito... que esas zonas non sempre estaban cheas de cousas. Eso aínda non sei, non podo xuzgar eu personalmente. E unha cousa que sí que pode pasar, que a mí aínda non me pasou porque acabo de empezar, pero que sería moi fácil que che pasara, é que, como se di, soft blocking, que te bloquees o progreso a ti mismo porque se che olvidou esqueceche unha cousa, e se non tes maneira de recuperar esa información, non podes progresar. Sabes, en plan... que a seguinte misión é tal, e se che olvida e non sabes que o que tens que facer e non hai marcadores de mapa ni nada, pois pues quedas así, en plan, me como los mocos e ya está. Eso dis que, o sea, que pode pasar, pero xa te digo, o xogo acabo de salir, os desenvolvedores están facendo updates todo o rato. Está sendo bastante ben recibido, a mí non me extraño, pero creo que a xente estaba deseosa de unha cousa así, de unha cousa con este tipo de desafío, con un lore interesante, diferente ao típico elfos enanos da fantasía máis estándar.
eu penso que había deseo que pode estar moi guai. E xa está, pouco máis teño que decir. Teño moitas ganas de seguilo xogando e a ver que tal. A ver cando acabe. En 15 minutos deixamos. Sen que eres. Nada. Xa non saiu Early Access ou ainda sigue en Early Access? No, xa saliu. Xa saiu, vale. Te drou para computador. Banquet for Fools, lembramos que o xogo que nos rarita. Perspectiva, sí, está aí un pouco isométrica tamén, así como un 3D. Parecen gráficos perpendizares, pero realmente son tempos reales demais. Vamos xa con xogos que trouxeches ti. Aparte, hai un que encaixa con unha cousa que quero comentar, que xogos que comezan dunha forma e despois van a outros casos, pero comezaron neste caso en vista desde arriba. Falamos do GTA. Sí. No caso do GTA, a primeira vez que xoguei o GTA foi o GTA 2. Penso que xa teño comenzado por aquí, que era moi xogo de ciber, sí. de xogar así. E este xogo fíxome odiar os xogos con vista cenital por un motivo. O xogo está ben e divertido e tal, mas ten control, o que se chama control tanque a hora de camiñar. Cando vas no carro está ben, porque vas conducindo, é bastante intuitivo, mas cando vas camiñando, ter que controlar de ir para diante, darlle para dereita para xirar e tal, é un horror. E por culpa diso odiei moito os xogos cenitais. Tampouco quita que xogase moito este xogo, e sí que é certo que este xogo funcionaba ben en computador. Penso que saiu tamén para PlayStation e consolas así. Sí. Mas realmente GTA cando petou, cando triunfou, foi cando pasou as 3D, xa a partir do GTA 3, se non me engano. Sí, creo que hai algún xogo tamén de DS que comentaba ante Lilium que saiu tamén con esta vista. Desta época está 1 ou 2, logo creo que era de London como un spin-off. Entón hai varios que retomaron esta vista. Fai un pouco que comentabas ti, en xogos en portátil que retoman, como non poden facer as 3D que fan as consolas maiores, sí, digamos, pois facían esta vista. O Chinatown aquí, efectivamente. Chinatown. E tamén enganchado con iso que dis, pasou o mesmo con Pokémon. Eu veño aquí a falar de Pokémon, que os xogos de Pokémon son todos con vista cenital ata, podemos dicir, ata os últimos da 3DS, que é unha cousa así un pouco extraña, mas é cando pasan a Switch, que é consola híbrida, cando dan o salto ás 3D. Só con unha excepción que foi o Shining Pearl e Brilliant Diamond, os remakes do Pérola e do Diamante dos xogos da DS que fixeron na Switch, que son un remakes que retoman a vista isométrica e foron un auténtico fiasco. Entón non se fala deses xogos. Dos xogos que quero falar é dos Zelda, que tamén acontece algo semellante, que Zelda comezou con vista cenital no primeiro Zelda NES, no Zelda 2 da NES pasaron a vista scroll horizontal, sí, que foi un erro, e despois na Super Nintendo voltaron o que é a vista cenital coa Link to the Past. E aquí despois pasou o que ben dis, que os xogos principais mantiveron esa vista, pasaron a vista 3D, non? O Ocarina of Time, Majora's Mask, etc. Pasaron a vista 3D e mantiveron os xogos das portátiles, mantiveron a vista cenital, non? Temos o Link's Awakening na Game Boy, Oracle of Ages Seasons na Game Boy Color, Minish Cap e Force Words na Game Boy Advance. E na DS temos o Phantom Hourglass e Spirit Tracks. Cando chegou a 3DS, na 3DS saiu o remake do Ocarina of Time e o remake do Majora's Mask, e parecía que era o fin dos Zelda en dúas dimensións. Mais saiu o Legend of Zelda A Link Between Worlds, que é do xogo do que quero falar aquí un poquinho máis, que é un xogo que é unha secuela directa do A Link to the Past, do xogo da Super Nintendo. Acontece no mesmo mundo, no mesmo Hyrule dese xogo, e co perspectiva xogan dunha maneira moi interesante. Primeiro, usan gráficos 3D, mas
eses modelos 3D que parece que están feitos de arriba, non? Que tú na vista cenital ves perfectamente. Se vas aos modelos que usan, están completamente distorsionados. O sea, se lle mudas a vista, non, por medio de trucos ou tal, e ves de frente os sprites, ves que están como unhas proporcións extrañas e medio así inclinados para atrás. É super ridículo, claro, se ves así. Porque visto desde arriba dá ese efecto que parece que estás vendo de arriba, mas realmente non é. E despois xogan con que tamén unha das mecánicas que ten é que pasas a unha vista en scroll horizontal porque te metes nas paredes e esas cousas. É todo o que teño que dicir. State of Play entrou no estudio. Escúitame con eco, Iago. Sí, como perdón. Vale, e xa está. É isto todo o que tiña que dicir do xogo. O xogo está moi ben, recomendo volo moito. E grazas a él existen aínda celdas en 2D. Parece que agora mesmo Nintendo mantén as dúas vertentes, Zelda 3D e Zelda 2D. Sí, o último xogo de Zelda, que neste xogos con Zelda tamén que tiraba por aí. Echoes of Wisdom, sí. Encanto o manejo de todos os sprites. Parece moi super lógica. Sí. Pena que non busquei un vídeo para mostralo, porque son parvo, pero... Pois nada, antes de ir con unha batería xa de citar nomes e demais, creo dous casos de xogos que empezaron. Primeiro, un xogo que empezou como cenital e intentou ir a outros estilos e non funcionou ben, a outros puntos de vista. Falo de Bomberman, que para min é un dos epítomes, vou decir, dos xogos en vista desde arriba. Pois eso, nos primeiros 10 anos todos os xogos de arriba en Nintendo, Super Nintendo, en Game Boy, Mega Drive, Saturn e demais, pero chega esta xeración na que xa se Espera, é fallo do Iago? Sí. Pensei que era meu. Hubo un momento de silencio, la muerte. Agora escoitámoste, Iago. Nada, onde nada, eso, que Bomberman é Super Nintendo e demais, cenital, pero houve un xogo en concreto que era o Pocket Bomberman. Creo que non sei se chegou a sair para Game Boy Color ou era só para Game Boy Pocket, porque era un pouco desa época, que eran plataformas de vista lateral de Bomberman. E as bombas funcionaban igual, quero dicir, non cambiaba o punto de vista ni nada, era un pouco o mesmo. Entón era raro porque era como con gravidade, era xogar o Bomberman pero con gravidade, era un pouco raro, as bombas quedan flotando. Entón, digamos que sempre que o Bomberman intenta cambiar un pouco o punto de vista, se vai un pouco máis a enfoque 3D ou isométrico, perxudica, porque é un xogo que precisa non andar con diagonais ou andar intentando forzar diagonais. Entón, quitando este que é moito máis extremo, os de Nintendo 64 tamén xogan un pouco con mundos máis abertos que non lle sentaban tamén, eran interesantes como modo un xogador, pero bueno, pasaba un pouquiño daquela maneira. Entón era un xogo que Bomberman ten que ser así. Non é o que parece ser que opina moita xente, por exemplo, cos Contra. Contra xogos tipo Run and Gun, Konami, sí? Konami. Bueno, ahora todo eso, Konami. Comenzaron como eso, perspectiva lateral, ir disparando, saltando e demais, desde o ano 87 e demais. E mesma xeración na que empeza a haber problemas cando chegan os 3D. O primeiro xogo que sae en PlayStation é o Contras Legacy of War, e viña con as gafas 3D, pero era vista cenital, como se fose o Comando, por exemplo, que non teña así máis traballado. Por exemplo, creo que neste non podía saltar, que era unha das cousas que eran interesantes en el movimento. Pois nada, desbotárono, e sei que foi bastante mal recibido desde prensa. Entón, claro, ás veces saltar. O punto de vista marca moito a identidade, e se andas tocando as cousiñas e demais, pois vai un pouco... Pode haber problemiñas neste aspecto. Pero en outros casos, eso, evolucións como GTA foi para ben. Metal Gear comezou cos de MSX, plataformas similares naquela época, que
que iso, era ambientación e tal. E de feito, o de Play 1 gran parte do xogo, ainda que sexa 3D, mantén este punto de vista mentras xogas, ainda que logo tes un momento máis en primeira persoa ou cámara máis próxima, pero digamos que foi unha transición máis suave a que foron facendo co Metal Gear. Este punto de vista que se ve agora na pantalla. Sí. Este punto de vista parece que eres un francotirador que está nunha torre No. Pero ti manexas un dos macacos Xa o sei, pero realmente parece a impresión que dá. O sea, non sei, será polo deseño do nivel. Sí, aquí o 3D volvimos tolos, pero bueno, Metal Gear eu creo que foi bastante fiel en manter o espírito do anterior. Aparte, o ter a cámara desde aquí tamén che permite un poquinho facer a túa parte de espionaxe e demais, como un pouco como o teu radar, entón ten sentido manter este punto de vista. Mais xogos, xogos de carreiras, destacamos Micro Machines, podría valer o Super Wooden en certa forma tamén, ainda que estamos xa no isometro, pero xogos de Micro Machines saídos, non sei se algún saído en Super Nintendo, pero en Mega Drive, aparte eran cartuchos que viñan con o propio cartucho, tiña dos conectores, entón podías xogar 4 xogadores porque no propio cartucho viñan pa mandos moi divertidos e moi fáciles de xogar. Que pasa? Chegou en PlayStation, tamén xogo en 3D, vista isométrica, conduces peor. Xogos de fútbol de comezos dos 90 hai algúns que tamén teñen este punto de vista, ainda que aquí temos o documental de Coruña dos videoxogos, no que falamos de videoxogos nos que empeza a aparecer o Depor, e tamén facemos un repaso dos puntos de vista. Pero aquí temos o caso do Kickoff e os xogos oficiais dos Mundial, como era World Cup Italy de Sega, e tamén o do ano 94 de Estados Unidos, tamén eran vista desde arriba, que, bueno, eran así un pouco caquiñas. Temos máis xogos de Capcom, hai un que non sei de Xapón, pero que o tedes ahora no arcade Capcom System, que é o Hisatu Buraiken, que é un beat'em up, o da esquerda é beat'em up, puro duro, dos poucos que hai desde este punto de vista. Despois, se non dixemos xa a parte de disparos, temos o Comando, que tamén hemos comentado, temos o Gauntlet, que está aquí, este é moi clásico, e tamén o Sega Ninja, por exemplo. Zelda xa estou falando yo aquí un pouquiño. Os JRPGs, bueno, pero tamén temos aquí un poquinho de todo. Stardew Valley, os que estilo do que comentaba Rita. Mira, o Room Battle, que non o tiño aquí notado. Bueno, vai logo tamén en xogos en galego que san en cine e tal. O Room Battle, Divinity. O Divinity, vale. Os Final Fantasy, Dragon Quest. Era o Divinity, eso, vale, perdón. Era o Divinity. Non sei ni que metí. Os Final Fantasy primeiros, o Dragon Quest, no caso de Sega Soleil, digo porque tamén mencionou bastante xente. O Soleil non era isométrico? Non, é o de abaixo a esquerda. É bastante clon de Zelda. Non, vale, estou non confundindo con outro. Sí, te razón. Con Landstalker, seguramente, que era de Treasure. Tamén estaba o Story of Thor en Sega por aí. E o Sea of Stars, por exemplo, tamén, que le estás puxendo un pouco... Aquí disimula un poquinho máis porque hai máis fidelidade gráfica, pero a nivel de control hai un pouco mistura, ás veces momentos son un pouco como máis perspectiva lateral, pero é unha trampa aí de perspectiva. Tamén pasa no Mina, Fire Emblem, que nos levou tamén os creadores de Fire Emblem eran Camelot, que estaban tamén aquí facendo Shining Force en Sega. Neste caso, o salto a 3D que estamos vendo en Saturn, Shining Force 3, pois tamén tiña unha vista isométrica, pero trampeaba, porque eran sprites, era este no que facía o de trampear, que podéis baixar un poquinho a cámara, pero seguía mantendo ese estilo como de estou xogando un xadrez, digamos, que son como un pequeno terreo dividido por pequenas casas e podemos ver por aí. Non entramos xa nos simuladores de construcción ou de guerra como co que Red Alert, temos aí o capítulo 89 no que damos a tedes aí para fartar. E xogos en galego existen con este punto de vista. Temos, por exemplo, o Nuclear Throne traducido galego por Alex Watt, entre eles. E se ides a xo galego buscando un punto de vista cenital, que é a palabra neste caso que empregamos, pois temos 29 xogos recollidos, entre eles o Room Battle, que citan por aí, e máis cousiñas que teño por aí. Volveulle pasar. Iago, estás vivo? Pobriño. Volvín xa, non? Sí, volvíche. Bien. Bueno, pues non pasa moito. Estou aquí forzando a máquina, está aquí queixándose isto. Pois eso, temos aquí como máis 29 xogos. O RPG está super chulo, 15 minutiños. Álvaro San Xoán tamén, de Coejo. Full Blast nos desde arriba. Hellkind tamén, bastante tamén desde arriba. Katana Dragon xa está un pouco no punto que máis Zelda. Bueno, cae moito para ver por aí. Vamos repasar rápido máis xogos que nos deixaron por redes sociais. Se nos podes ler por aí que nos deixan por Instagram.
Algúns xa os Instagram. Lindiñas Calle- secas di os Zelda Oracles para Game Boy Color sempre son os meus fab. Estou de acordo, os Oracle of Season son geniais. E aquí o amigo Jaco BV dixo Hotline Miami, que non sei a vos que vos parece, eu non teño experiencia. Así. Eu Hotline Miami Pois tentei xogalo e non é o meu estilo de xogo. A música ben. Está aí, pode dicir. Noite Atari di Poki and Rocky, que non teño nin idea de que xogo é. Logo busco. Dinos por aí JP, Disco Elysium, cousa que tamén di Abraham Rasodras. Pouco máis. Haberá quen non este de acordo, pero bueno. Auraglix di Tlo Zelda A Link Between Worlds, que xa falei del. Efectivamente, un xogazo. O seguinte dixo a ti, John. Diego Bouzón di Sonic 3D, que é isométrico e non cenital, fatal. Sega Soccer, que este tamén o teño eu na Mega Drive, ou no cartuchiño este de 6 xogos, viña Sega Soccer. Creo que é o único xogo de fútbol Eu creo que War teño, Capital, que posúo. Creo que é o mesmo Como? que o que dixen antes. Creo que é o mesmo que dixen antes, War Capital. Pode ser, sei que outro xogo co nome mudado. E despois di os primeiros Pokémon e os Zeldas clásicos, que xa comentei antes, que efectivamente son xogazos. Despois hai por aquí que nos pregunta Black Soulska si o Galaga pode se considerar vista cenital. Eu creo que é igual que Space Invaders. Se entendemos que non é a gravidade, senón que está desde un punto de vista de arriba. Eu creo que botamos aí mesmo caso Carcanoide Pong. Mas Space Invaders entendo que sí que veñen de arriba abaixo. Pode ser, porque van como descendendo e chegan ao teu punto, sí, pero bueno. Galagas... Sí, Galaga sí que sería cenital. Despois que temos Marcos A que nos di o LED, eso, perdón, dille. No, vai. Zelda's Link Awakening, que está enamorado del. Todo lle parece estupendo. E máis os Shock Troopers. Aproveitando que se irá coa AES Plus, AES máis. É a nova consola de Neo Geo que vai sair, non? Sí, no. Vale. Sislax84 di o Baldur's Gate 2. Que dos tradicionais de la vieja escuela. La vieja escuela sí que era buena, bla, bla, bla. Old school. Poki Rocky, estamos vendo aquí un pouco, pinta un pouco como Sega Ninja, digamos, a vista cenital, casi con ninjas. Super Nintendo saiu este show que antes por aí, Noite Atari. Space Invaders, sí, lateral, sí, está de no certo. Por último, temos Blue Sky, que nos comentou por aquí Carlos Cés, para destacar 4 dos que máis xoguei: Spy Hunter no Spectrum, de 1975, o Gauntlet, que mencionamos antes por aí, o Riders 5 en arcade, o Soleil, que tamén xa citamos antes, na Mega Drive, e temos máis algúns deles. Saltei Magón, Gauntlet, sí. E na miña vila tiñamos a manía de rebautizar xogos das recreativas a esta dos Riders 5, unha das miñas preferidas, chamámoslle a máquina de chocolate por razóns obvias, porque, efectivamente, podría ser o Bomberman tamén a máquina de chocolate, porque, digamos, parecía aí a tabla de chocolate, que as divisións e demais. Debate, o Arcanoide en vista cenital, entendemos que non é gravidade, co cal tal. E, obviamente, Undertale, pues sí, Undertale é vista cenital? Eso... bueno... Sí, é un pouco trampa. Está en nos 3/4, un pouquiño. Está en un puño nos 3/4. Xa esquecía o Real Time Strategy, pero mandámoslo ao programa 89, no que xa nos conta el todos estes, como Warcraft, Starcraft, Age of Empires, máis isométricos. E en Twitter, non sei se vou poder cargalo aquí en imaxes, pero se non digo aquí en diferido en forma de simulación, como decía outro. E vamos xa co este top play, a ver se te despedimos, Rita. Nos decían por Twitter a Adrián Suárez, lembro que nos mencionaba tamén o Soleil, e o Xío Marcianitos, creo que sí, Marcianitos, dicinos o Kick of Those da Amiga 500, que antes xa recollimos aí nos xogos de fútbol. Así que nada, aquí, aparte de podcast, que os que estedes en iVox despedimos aquí, pero encomendamos vos a que vayades a YouTube ou Spotify para ver o resto do directo, no que vamos a cubrir desde xa o State of Play. Rita, pasado ben. De unos tempos, efectivamente, pasado ben. Pasado ben.
ata a próxima. Ata a próxima. Ata a próxima. Nada, ata a próxima tamén os do iVox. Pasado moi ben. Adeus. Chao, chao. Colga ti. No, aí está. Nada, vamos co State of Play, que lle falta un minutiño. Tes alguna previsión? Mentras fago aquí a ese queda pen. Previsión. Va a sacar o novo xogo de Sonic. No xogo de Sonic, dis que xa. Non, Bueno. hai rumores dun remake do Sonic CD que non ten xeito ningún. sí. E o que va a sacar é un Sonic Frontiers minutos, Complete Edition para Switch 2, pero non creo que fale nada de Sonic neste State of Play. De Sega igual sai o Virtua Fighter por aí ou demais. Vamos ver se non peta a remisión. Teño plan B aquí, porque non sei se antes estaba petando porque estaba aquí metendo xa unha cousa rara de logística. Creo que ahora petou outra vez, non? Estás freeze, estás congelado. Petei. Vale, pues nada, pues vamos ao plan B. Dame un segundo. Queda un minuto ainda. Vamos chegar, non vos preocupedes. Vamos sobrados de tempo. Dos monxes. Sobrados monxes. Entón, desaparecería un pouquiño aquí, un momento, non vos preocupedes. Sigo vivo. En resposta a varios comentarios que hubo no chat, non teño conxuntivite, é que me reventou un pequeno vaso sanguíneo dentro do ollo por unha subida de tensión ocular. É unha cousa normal que non ten importancia ninguna e xa se reabsorbe só. Estou ben. Tiñades que ver como quedou o outro. Pero a mí coitaseme non. Escoitase, sí. Non se che ve, pero non me está pillando a cámara. Vamos a usar o plan B. Plan B. Tiramos ahora. Bueno, no peor dos casos, a min da igual que se me vexa ou non. Vamos ir co... Iso. Importante é que se me vexa a min, obviamente, todo o mundo sabe. Por iso non sei que a xente. 10 segundos. Vamos quitar a música do... Estás vendo en pantalla, pero non vendo eu. Agora nada, espera de que... Non. Eu vexo meso a min e nada máis. Aí chegamos. Ben. A ver se está o audio. Hey, Wolverine. Hi, I'm Marcus Smith, creative director for Marvel's Wolverine. Today, we're excited to debut a new look at the game. To set the stage, Wolverine is in a race against time to rescue a group of kidnapped mutants before they're shipped off to parts unknown by cybernetically enhanced mercenaries known as the Reavers. However, Logan quickly discovers he isn't the only mutant attempting to save them. Let's take a look. Pues temos Wolverine. Veña, todo aquí pequeniño. Sí. Wolverine exclusivo de PlayStation, non? Este non sai para Steam como os Spider-Man. Sendo Insomniac, sí, pola estrategia que ten Sony agora, pois seguramente tarden sair en PC se sai. Insomniac e Spider-Man. Porque Spider-Man sí que será un Steam, mas este no, en principio non está anunciado para Steam, creo. Sony eso dixo fai pouquiño que van parar de sacar xogos para PC tamén. Fatal, parece. Bueno, comeza a parte do podcast que é para maiores de 18, por se había dúbidas. Ostras. É un pouco gore. Sí, vai sair Deadpool. Ah, mira, xa secou a sangue. Como vai Sí, sí, é fascinante. Vai quitando sangue. Vou ver se pode mellorar a calidad de imaxe. É moi... de hell. É bastante sangrento, bastante besta, Sí, pero mira como se mistura a sangue co charco de abaixo. Sí. Mira como se evapora o sangue do corpo de Wolverine. Wolverine e Djokovic son como Bruce Banner e Batman, ¿no? Bruce Banner, perdón. Bruce Banner. Bruce Wayne. Ai. Iso é a mina Wolframio, non? Ali en... Sí. Trask Industries.
que demo. The hell? Fuyo no col, Skullbuster. Problema do Wolverine. Wolverine, ao regenerarse... Como xogar en Levado. La cuido? Non, será Jean Grey. Jean Grey será, non? Dime, John, non quero igual falar que de Sony non entendo. Ala, en fin, vou de superheróis tamén. É que de superheróis entendo. Sí, é Jean Grey. You're not going anywhere. Tarararararam, tarararararam. Bueno, creo que o streaming está lo vendo en 30 frames por segundo, pero isto vai en 60, Non vai a 120. Son of a bitch! Eu entendo por onde vai o xogo, pero é demasiado sangrento para mí. Creo que están pasando un pouco co... Poderase baixar. É que me parece tan gratuito, sabes? Como veña, vamos a meter sangue aí a tope. No violencia gratuita que pasa. Bueno, hai un combo. Eu creo que lle falta berrar Fatality. Mentre fan isto xa temos... Aí como se asaña aí o Wolverine. Yeah! Let's go! Shit. Yeah, that'll work. Toasty. Ahora vemos. Con todo a moto e todo. Aquí están sacando o libro de Uncharted. Haberá que ver como é o xogo, porque eu teño medo de que sexa moito espectáculo e pouca substancia. Bueno, pero que sei, Uncharted funciona ben, por exemplo. Non é o meu estilo de xogo. Get out of my way! Shorty porque Wolverine é baixiño. Cousa que non se ve nos filmes porque o actor é bastante máis alto do que debería ser. Hugh Jackman é máis alto, é un 80 ou algo así, e Wolverine debería medir un 60 ou un 50. Hai que dicir que o último filme de Hugh Jackman, o de Ovellas Detectives, está ben, a pesar de Cristina Castaño. Que? Cristina Castaño? Dobra a bella protagonismo. Cristina Castaño. Na versión que hai nos aquí. Pensei que sea con Hugh Jackman. O sitio onde se fala de Cristina Castaño mientras estamos vendo o Wolverine hacer movida rara. Cristina Castaño non, pero Nacho Castaño seguro que logrou algún X-Men en algún momento. Iso non a Sonic, que o X-Men rápido. Sí. Non, sí, o sea... o filme de Sonic ten unha escena que é copia ou homenaxe a unha escena de Quicksilver en dos filmes dos X-Men. Un saúdo a Ant-Man polo comentario de Marcianitos. Ese era de James Bond. A ver, o xogo ten boa pinta. Eu creo que se gustar o Spider-Man te vai disfrutar. Hay un sentinela por aí.
Non, espera. Apareceu un can por aí, non? Un can de Conqueror. E este... 15 de setembro, creo que iba a decir. ¿Sabes xa? 15 de setembro, San Fermín. 3 meses. We hope you enjoyed that new look at Marvel's Wolverine. This is a single-player, action-adventure action-adventure game featuring a focused, story-driven experience that will send Logan on a perilous Entendo que non journey é mundo across the aberto. globe, where O more cal me than parece ben. innocent mutant O sea, lives are un at pouco stake. modelo Uncharted, por entendernos así rápido. In this game, mutants live in hiding, Parece muy fearful lineal, of sí. those who would hunt them down, Poco while aquí. most of the world doesn't even know they exist. As you saw, Digamos que están you'll los encounter mutantes iconic Marvel escondidos, el mundo no characters sabe que like existen. Jean Grey, Mystique, Aparece Jean Grey, Mystique. Some folks Iso, Dentes de Sabre, non me sei o nome. We also showed you a glimpse of the brutal combat you'll combate experience in brutal. Marvel's Wolverine. It's fast, fluid, and Rápido, visceral in the way fluido, that only Logan can nunca mejor deliver. dicho. Fluido, efectivamente, sí, sí. Marvel's Wolverine is built to take full advantage of the PlayStation 5 consoles, Las consolas and we PlayStation cannot 5. wait for you to get your hands on it imagino que when it na Pro launches irá mellor que na September normal. 15th, 2026. We're also happy to announce that you can podes xa pre-order your reservar copy today at the end of the show in select Cuando markets. acabe o show. Check out PlayStation Blog for more information. Así que de por On blog, behalf of PlayStation everyone Studios. at Insomniac Games, thank you. See you next You're time. welcome. Para Play 5, ben? Para Play 5, sí. E temos un directo aproximadamente 10 minutos, o tanto Hello con isto. and welcome to State of Hola, Play. que tal? E agora Let's come. start by thanking Marcus Quiero and dar the gracias whole a team Marcos at y todo el equipo Insomniac de for that Insomniac extended look at por Marvel's esta Wolverine. We've got a vistas ton more 10 to share minutos with news and do updates from Wolverine. both PlayStation Studios E temos and third-party studios Oxe, from novas around de the globe. estudios de Let's get PlayStation, right pero to it tamén with de the third latest parties. from our friends Vamos at a Arc System Works, ArcSystemWorks.com, que XDev, sae en and agosto. Marvel Games. Deste fixemos algún directo, porque tivemos acceso á beta. Tocón... A mí a xente que tocona non me cae ben, Sí, que son de Marvel. 4 contra 4, un pouco sui generis, pero Prepare to face anunciarán the novas personajes, supreme imagino. master of the pugilistic art, the Duke Esto of es Balan Ghetto Wonderworld. Dukeson, Mr. Champion! Ai, teño que pasarche unha cousa Actions are worth de more Retro Barcelona, porque me acordo. than any word. And the greatest action is to fight. You have defeated so many. You've defeated whole worlds. But you've Este se está never anunciado. fought to. Let me show you why you should kneel. Think you're Robert Downey genius, Jr. Doom? Your works are mere trinkets. My genius is endless. And now my turn. You made promises, Doom, and those promises shall be Magneto, kept. encántame. This No sé violence si will solve estaba, creo que nothing, sí. Eric. My dearest Aurora, mutant kind shall rise, and I will Están be facendo como the equipos one dos to malos. lead the Entendo que hai way. como máis inercia cando cos personaxes determinados, creo. O Green Goblin. You look a little Sí, o que pasa é que Green o Goblin. enfoque deste xogo, para que non mira, é que son, digamos, personaxes de Marvel, pero reimaginados un pouco desde o punto de vista de anime. Entón, se sai Iron Man e de lo ver que parece un robot de Gundam. O sea, este Venom versión vermella, ¿no? Sí, Carnage. É o Carmageddon dos Spider. Realmente é como é fillo de Venom, máis ou menos. É importante non confundir o Magneto con Magruto. No mercy. Magneto, que chamar a Magneto de vilán ou de malo pareceme mal. Magneto claramente o único que ten razón nos X-Men. My wrath. The end is near. A ver, é unha personaxe atractiva. Sobre todo cos metais. Sí. Entón, ten unha atracción con Iron Man, entón, non? De momento, nada, traxes por aí. Queda un equipo por anunciar. Vale. O sea, entendo que son 16 personaxes, no, 20 personaxes de saída. I see much from my perch atop the tree of tranquility. Yet, there are some Yooka-Laylee outcomes dos. that are uncertain, even to me. No, este Parece son un lagarto. Rayman Rayman. Legends Remake. O sea, che digo que Rayman Legends efectivamente. Non sei se facía falta. Pero, como que remakes, o Rayman Legends é novo? Heroics will no doubt be the stuff of tales twice Pero en told 3D ahora. throughout the glade of dreams. Feed my axe!
Que necesidade hai? Eu creo que o remake. Ou non? O Rayman Legends teño, pero non xoguei moito, verdade. Quitando os niveis musicais, o resto non me chistou moito. O nivel música está destacando aí. Mira. Follow me, brave heroes. The Glade of Dreams is in grave danger. Eu creo que se cambiou o Rayman un pouquiño. Me gustaba a estética do 1. Despois non me encanta, Eu estou de acordo contigo. 4 contra 1. E que é esa voz? Maybe he stands a little bit of a chance. Globots to the rescue! Seguro que é Chris Pratt, que se dobra todo. For the Glade, then! You think this ends here? Cool! I'm here! Are you ready for our game? Legends Retold. Que necesidade? Un remake. Por que un de outubro. E por que non fixeron un xogo completamente novo? É que non entendo. Porque estamos nunha época na que o risco... Sushi, tes a miña atención. Mint Rocket. Risco, non, sempre fui máis de Castelao que de Risco. Está chulo cel shade. Pancho de Chef. Vale. Vamos a falar por si acaso música registrada un pouquinho, pero ten moi bo. Precuela de que xogo? Do Densha Attack, que sai ahora en xuño. Por fin un xogo normal. O sea, un xogo novo. Ui, o Densha Attack, Recuela do Densha Attack. Sí, había sí. Había un tren e xa está. Ten as terdiras en flor por aí. Moi xaponés todo. Aí. Os diálogos así por texto. O referencia a Mario Paint. É un xogo de DS, pero para PlayStation 5. Creo que isto é target de xerxes. Si, pouco cosate. Bancho de Chef. Bancho de Chef está en desenvolvemento para PlayStation 5. Pode que non sexa exclusivo. O Rayman eu creo que vai ser multiplataforma. Sí, seguramente. Cooking Mama, a secuela, vale. Dentro de Mama. Vai ser un show por servicio, verdad? Oh, agua. Parkour. Sí. Hago fan parkour. Mira Sonic. Fox. Arco, Yokai Hunter. You are a Yokai Hunter. Es un cazador de yokais, de fantasmas japoneses. Vale. Son fantasmas mitológicos japoneses. Sí. Bastante parkour y para arriba. Sí. Where the Paranormal. Me han hecho un WhatsApp para comentar despois cando acabe. You are not alone. Non é Alone? No. Alone in the Dark. Ten hasta 3 xogadores cooperativo. 3. Pues sí, xogador do Down. A morte é só o comezo. Había un astronauta? Because why not? Un remaster, efectivamente. Diría. Ten pinta de Unreal 5. Que muri. 2027.
PlayStation 5 de momento. Bueno, aquí non me ides ver logos de outras consolas en principio. Hola, son do Kemuri e Ikumi Nakamura. Did you miss me? Estás rindo moito. Botácheme de menos. Non te vos de menos ahora vos. でも多分私のことを知らないし忘れてる人もいるかもしれないんですけど Pode que moitos vos olvidase de min. 見てね、お姉さんです Mira, son eu. Ah, sí. 今日皆さんにお届けしたのは妖怪ハンター É un xogo de caza yokais de acción. 舞台は煙シティ Komori. この世とあの É 世が un lugar caótico donde o mundo dos vivos e os mundos dos yokais se misturan. Está inspirado en Asia, mistura moitas culturas e hai un dito, se hai fumo, hai yokais. Como Lost, que se hai fume, hai un problema no guión aí que non saben que facer. Cosa do Fox Window, que basicamente pos os dedos así como se foses director de cine e empezan a pasar movidas raras. Fox Window é cando tes o Firefox instalado no Windows, non? No. Porque eso que facía que me caera bien antes o directo. 頂上をまとい道を狩るあなた自身に憑依して Bueno, o sea, eu celebro que non é eu celebro tamén unha secuela nin cosa existente de máis. スーパーパワーでもっと強い妖怪に挑んで Ainda que o do Cookie Mana, polo menos tamén ハンターは種類が sentíase fresco. ありまして一つ Se hai fume e eucaliptos. ハンターいますもう一つは弓ハンター次はシャーマンそこで皆さんお気づきの通り No sei, chat, estamos volumes ben tanto de John como de nos do directo porque é un pouco raro como de nos 煙って遊んでいただければ嬉しいです私たちはカオスをお届けして笑いを O que me gusta é que deste xogo é que xogue con mitoloxía asiática neste caso. A ver se hai xogos que xogan a mitoloxía galega. Estaría ben ver máis xogos que falen de mitoloxía galega. Estamos niso. とにかく煙の世界をこれから楽しんでください。レッツ煙っていこう。シュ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  Está moi bien que me ven. Quero ser o seu amigo. Bueno, pero xa dixo que nos coñeceron antes. Temos que convidar a ver que máis hai. Próximamente Tomb Raider Rise of Atlantis. Este é o novo ou é o remake? Ou outro remake do primeiro? Non sei, perdón. Creo que o primeiro, Creo que o remake do primeiro, porque Egipto... Esto é o... creo que era Perú. Non, Lara! Sí, creo que é o remake do primeiro, Amazon Game Studios. Crystal Dynamics, que os que pillaron a franquía desde o descalabro en Play 2 co Angel of Darkness. Sí, esto é o primeiro. Bastante renovado. Primeiro que se tuvo remake en Play 2 co Anniversary. This isn't about glory or money or making the world a better place. Cando van facer cousas novas? É que... Buried in centuries of silence. A ver, sí que cambia máis que co Anniversary tamén. Pero Crystal Dynamics xa fixo o remake anterior en Play 2. There's a reason I can only trust you with this. Entendo que tamén se... Sí. É un 23% mellor este Tomb Raider. Dicía que, claro, que se gastan unha cantidad inxente de diñeiro nun xogo, van ir ao seguro porque o que queren é recuperar o investido. Entón van facer remakes, reimagining, remasters con as benditas. Eu creo que pasando co cine tamén desde época Harry Potter, Señor dos Anéis. Que pasa? Que, a ver, en cine está empezando a cambiar as tornas tamén, cousiñas. A última Star Wars non funcionou moi alá. En cambio, ahora hai un filme de terror, Backroom, que nace un pouco de idea de uns vídeos de TikTok e demais, que recaudou o mesmo na estrea que de Star Wars en Estados Unidos. Se cadra fai falta facer filmes e xogos con menos orzamento e máis imaginación. Dinosaurios. Sí, perdón. Annapurna e dinosaurios. Xa me teñen. What did you like about it? He's big and loud. Ahora vai ter un accidente de coche. E vai explorar o trauma. Vai explorar o trauma dese accidente de coche mentre xoga dinosaurios. Metido... É que fixen este xogo eu. Sí. Mira, moito sangue como no de Wolverine. Sanxia, estás aí? Daisuke, they're here.
vale. Ui. Son un neno dinosaurio. Este é entrada virtual. Entendo que manexas o neno, non? Que estás na pel do neno. Ou nena. There's always a choice. Daisuke. De Lost Wild. Lost Wild, 2017, Annapurna. Pode que sexa multi, seguramente. Non me convence a primeira persoa por problemiñas, pero en fin. Eso, modelo Expedition un pouquiño que debería ser, sí, pero... Death Stranding 3, no. Bebe chorando. Mira, un xogo que podes xogar tendo un bebé nos brazos. Sí, temos pendente o podcast de xogos para xogar cun bebé no brazo. Ou cunha man só, porque... Iso. Isto xa se anunciou. Miña dúbida é, non é o Onimusha, non? Teño ni idea. Estaba liada pola pediatría. Creo que non é Onimusha. Phantom Blade 0. Bueno, con xunto técnicamente, con xunto vacío. Sí. Pensamos igual, Eu que te recoñecementos. Ai, me Shawnee. S-Game first showed us Phantom Blade 0 in passing in a hotel. Ensinaron o xogo en 2003 nun hotel e sabimos que este xogo tiña potencial. Era máis simpática de antes. Bueno, potencial non sei porque con xunto vacío non sei como vai. No verán. De xogar cun cativo no brazo xa ves esa fase e tamén de non xogar cun neno con audiploquitas. In this open world survival RPG, o Dune Awakening. Pero non saiu este. Saiu un de móviles entón. Cantas pelis de Dune van facer porque cada vez fan má. Unha ou dúas por libro, supoño. E hai unha xa deles? Alone or with friends, you will explore the vast open world of Arrakis. And learn to survive and thrive by unlocking the secrets of the Fremen. Along the way, you'll discover new technologies, craft gadgets and weaponry, and build a base of operations that will grow and expand as you progress towards power and fortune. Pursue the path of the Bene Gesserit, Swordmaster, Trooper, or Mentat. And master anything from mind control to o combate parece un poquinho máis xenérico todo. Sí, xusto ese combo non me daba o contrario. Ese momento cos vermes sí que guai. Pareceme moi xenérico este xogo, Moi... Que me está lembrando Mad Max. Pasa que Mad Max funciona moi guai na ambientación. Tamén se ten que gustar, a proposta distópica tal. Pre-orders start today. Sai en setembro, unha semana máis tarde que o outro. PS2 classic Dynasty Warriors 3 is getting remastered for PS5. Remasterización do Dynasty Warriors. Porque é o que fai falta máis remasterizacións. Pero remasterización ou cousa? Tamén hai que ver o prezo que sale. Tamén lle poden pôr un parche de texturas e xa está, e dacho gratis. Pero bueno, un xogo que está de por Play 2, máis. Unha cousa da remasterización. Play 2 ten un gráfico. Is Zilwan, the protagonist from Dynasty Warriors Origins. Pero pois é un remaster. Bueno, modelado está máis mellorado tamén. Non entrei nos Dynasty Warriors, falaron que o último estaba ben antes de empezar aquí a remasterización. Pero non entrei nos... Dynasty Warriors 3 Complete Edition Remastered. Non é o meu estilo de xogo. Sai igual que un, non sei cal outro saía o 1 de outubro. From the award-winning studio behind the Ori series, comes a full new vision for action RPGs. Non pode nada ben, de hecho, efectivamente. Is a brutal Souls-like built around skill. Mira, vista cenital. Aquí temos. Gracias por aportar ao podcast de Tom Play. Or share with friends in your own persistent realm. Lembrame un poquinho a world that Train. evolves even when you're offline. Pero the highly anticipated full 1.0 release expands everything. Chámase Full 1.0.
1.0 release. Massive Vale. world. Sí. A deep class No and entendí esta progression tipografía system. tan grande. And hundreds of Uy, hours qué menús of de PC. content, including Endgame, all with full crossplay and cross-save. Crossplay y No cross-save, Rest sí. for the Wicked No launches on PS5 non hai this descansos October para os malditos. and is available to wishlist now. Tamén sai en outubro. Up next, ¿Qué let's check in necesidad? with A continuación, Capcom for an Capcom. update on Onimusha. Onimusha Way of the Sword. A espada dos guais. Que é o que queda o xogo grande de Capcom que queda este ano? You do well to follow his example. Pois xa ten o Pragmata, que bastante ben, o Reiki. Capcom presenta... De momento tamén o máis así rompedor, o Wolverine, o do Cooking Mama a min persona bastante. O dos Yotai era, Yokai. Musashi, I sense Genma. Prepare yourself. No ordinary Genma can move like that. I doubt this area was designed to welcome visitors. É que Capcom está nun punto... O sea, bueno, tuvo Dragon's Dogma 2 ano pasado, que, en fin... Pero xogos de 20 horiñas por aí, fases máis pechadiñas. You shame yourself, child. Witness my might. Creo que bailará de cabeza por él. Le da vida. So you've lost. Will you swap the sword for a trowel? Cambiarías unha espada por unha toalla? O 25 de maio, sí. What then? Are you going to start taking human souls? If human souls are what it takes. Musashi. Música dramática. That's the path he walks. So emotional. I will follow. I've chosen to trust Musashi's judgment in all matters. O trailer está un botón así un pouco raro. Give me every ounce of power that you have. In return. Then get going. Mira, hai que ir. Onimusha. Hai que ir indo, Onimusha. 25 de setembro. Está setembro con outubro, está chío. Era o Rayman, creo que era o de outubro. Pero del bonus. Pois espérate que non movan Capcom tamén. Capcom moverá o Pragmata para non coincidir con Saros, que tamén non volvín a él. Here's one more update from the Onimusha team. Unha última actualización do equipo de Onimusha. Sacará unha demo. Hai demo! Pois igual no lunes que ven toca demo no directo. Lembramos de paso que non vamos a facer... Mañá sí que faremos directo. Mañá facemos demo en Ilusión, tío. Mañá facemos directo. O que non vamos é seguir os Summer Game Fest, Xbox Showcase e demais, porque nos cabra venres sábado a horas non posibles. Recuperaremos o martes que ven no podcast, pois o que deu de si as presentacións que hubo a semana. Quedou de si ou de non? Depende. Que era iso? Oni. Este dos que teñen que sacar en realidade virtual para que Farun non volva a coller unha realidade virtual en semanas. E o Silent Hill novo. Santa Amelia. E o Silent Hill novo. PlayStation 5 Pro. Hey, who's there? Que este publicaba na Purna. Simon. Ya tengo unha Game Boy. See you there? Sí, é unha Game Gear porque sintonizo a tele, pero vale, que te digas. Please say something. Sí, efectivamente era Silent Hill en primeira persoa. Estaba inspirado nunha vila, non sei se era de Suecia ou de norte, ou de Escocia, era de Escocia, creo. Suecia, Escocia. En inglés. Zoe? I'm sorry, Zoe? Bueno, Silent Hill está volvendo ter uns últimos anos así desde o Silent Hill do remake. O F, que non funciona bastante ben.
Boa pinta. Se entendemos boa pinta. Esfurricar. Sí. Esfurricarse sempre está ben. I'm so sorry. Fear the truth. A verdade é detrás desta, tío. Xa este ano 24 de setembro, pero é que a que se xoga. Repiten data do Silent Hill F, que tamén saiu nesa época. Ano pasado. The Federation of Central Asia. Bandai Namco. We will storm from the sea and take the capital back from our enemy. Ace Combat. So you're the next one. The one whose rear we'll have to cover? The people left behind back on the continent need something to hold on to. Some sort of... Por suposto, o que falamos, son todo cousas coñecidas. Silent Hill, Ace Combat... 8 xa. Seguían polo 7. Bueno, igual saiu 7. Non provei os Ace Combat, Eu tampouco. Xogos de guerra non... That's where the wings of Thief Wing Arms en Saturn. The legendary savior. E logo a Ferrune, pero outra cousa. Medal of Honor na GameCube é pouco máis. Pero de naves. Non. Estás pola guerra, De guerra. Bueno, amigo. Pero de guerra De naves. Sí, mira, te están xogando aquí un pouco a The Top Gun, que tamén volveu aí a firme aí uns anos moi ben. Que están xogando un pouco así narrativamente, facer un pouco a Top Gun por aí. Esa miña dúbida, non sei se coñeces Comet. Está inspirado en épocas reais ou montan es un pouco un mundo paralelo? Por esas pintas creo que sí. É un pouco Valkyria Chronicles. Con maior inspiración no mundo real, pero... Teñen nomes moi de militar. Rex, Rey. Tamén de Cans, pero... Scamba 8, Winds of... Que Cive? Porque non é... Non sei. 2 de outubro, pero... Sai todo nun rango dun mes. Rise Above, xa lógico. Hola, que tal? Son Kono. Kono, o director de Ace Combat. Nada, que sabe o xogo hoy, o 2 de outubro. Tío, imagino toda a Lesuoto ou xente que estudiou no TIF vendo como facemos aquí a traducción. Tira dos pelos. Neste vídeo, cheo de experiencias, tomarás aquí o Ace Combat 8 nun... Bueno, acabas de ver o trailer, que todo 2 minutos e que todo plano ten o seu significado. Nada, que eso, que te poñas a voar por aí, aí a experiencia, momentos de acción, emoción aí polo aire, e xa está. Versión moi resumida, Unha cousa máis. Non creo. Que queres mostrar? There are 3 kind of aces. Hai 3 tipos de ases. Mira, bonus, así como un precuela ou algo así. Se reservas esto. Aport. Un port do Ace Combat 0 Berkan War, vale. A ver quen pilla a versión digital deluxe ou quen pille tamén a versión física anticipada. Espero que os guste o mundo de Strangeria, que comparte o mesmo universo que Ace Combat 8. Como anunciamos, o lanzamento está a volta da esquina, así que preparadevos para despegar. Obrigado. A ver, está ben que se regalan outros xogos e reservas. Sí, pero vais a poder pillar só ese. Burnout, volve o Burnout. Oxalá. Pero ten máis pinta Need for Speed, non sei por qué. Sí, a min está me dando vibes de Need for Speed. Ou Hot Wheels. Se non son Hot Wheels, non son os auténticos, non era iso. É o Densha Attack, que hai un tren. Densha Attack xa non precisa trailer nada porque está levado. Tamén non se anunciou nada quitando o máis recente o Tocón, que en agosto. Oh! No. Debuche fantástico. Ui, vou falar porque copyright. Non vai ter a voz de Homer.
Pero é un xogo de fantástico. Creo que ceguei de momento. Cegaches. Pois non sei que é isto ahora mismo. Non sei. Back to the Future, que está acontecendo? Doc. Que está pasando aquí? É un xogo de acción de coches con cameos. Ten moitos, sí, non, ten moitos carros diferentes. É corte. É o Stuntman este. Think we got it. Yep, roll playback. Stuntman. Mira como pillei. Por suposto, cousas que existían xa. Este saiu xeración Play 2, creo. Ou foi na seguinte? A min, dentro do que cabe, me interesa máis isto que un Gran Turismo, se me preguntas, en coches de velocidade. Sí. Forza Horizon xa me cansei, tamén. Falta equipar. Unha bestia. Echa da porta. Bueno, todo saiu a pedir de Milhouse. Team Cloud? Cloud. Primeira persoa. Estuvo Wolverine por aí. Este xa vamos a... Morre. Creo que nos Game Awards fora. Está sorprendentemente vivo para alguén que ven de un coma. Se quer sobrevivir. Pavila. Si esto se viu, teñaba pinta. I will help you, but you must not go there. Teme pinta de violencia gratuita porque sí. I'll take my chances. Turns out I'm a lucky man. Sí, este vino. A la veña. But death. Ostras, sí, pero este vai máis heavy, non? Eu creo que máis gratuito en Wolverine, porque aquí podemos quedar un impacto. En Wolverine é máis... mira Marmelo, canto Marmelo. Este, efectivamente, eu creo que fai homenaxe ao nome do xogo. Il. Que como din... Il. Death Stranding 2.5. Non, este é o de Control, sí. O Control 2. Something is coming. I have to go. Ven, Aljo, ten marcha. It felt... Hai unha folla de outono no mina. Que maravilloso. But it was just a paperclip. Como andas ti cos xogos de Remedy? Do universo cinematográfico de videoxogo de Remedy. Alan Wake, Control... Nada. Nothing of nothing. Never had a chance. Os Max Payne, xa. Eu ni iso. 2 days before the lockdown fell, an uncategorized resonance appeared in Manhattan. As things stand right now, Dylan, you're our only shot at survival. Narrativamente, pero estos están bastante chulos, que le van facendo... Alan Wake teño pendente que teño xa o 2 por remaster. Do 1. You are not FBC. You're not even fucking human. The FBC locked me in that cell for years and forgot about me. Parte boa do trailer é que tampouco te vas a enterar de moito. It was a way out. People can change. Pasan movidas. Doesn't matter. Tampouco fala moito da xogabilidade nin nada. Os trailers hoxe en día son... Xogabilidade xa se viu. Entón, hai, digamos, trailers máis narrativos como este. Control Resonantes. A xogabilidade se viu un poquinho de gameplay. Cando foi? Nos Game Awards sería. Sí, seguramente foi por aí. Saiu tarde. Non me vin. Vamos a pasarlo moi ben. Fum. Ben. What? 24 de setembro. Carallo. É imposible que non haxa
vou dicir con perdón a palabra, unha hostia de algún xogo que non venda ben, porque é que creo que hai cousas que se solapan de públicos, ademais Este puña que foi capturado en PC, este gameplay. Sí, porque... Pero que isto, DLC do Marathon. Darkness. Sí, ten pinta. Ostras, vaya que este game acaba de facer aquí, ou que sai para PC. Xa saiu para PC o Marathon, non? Ou foi exclusivo Play 5? Sai para PC. Claro, que Marathon xa tivo. E que o de Bungie pinta... claro, xo como servicio sin de temporada. A warning. Enterrao, queimao, non diga o seu nome. Estás refiriendo a gallos. Vale. E logo corazón. Do you crave endless life? Buscas a vida infinita. Cobizas a vida infinita. Cobizas, por supuesto. Marazón 2893. Nova zona. Nova caparazón. E xa se pode xogar. 2 de xuño. 2 de xuño é hoxe, que casualidade. Está sendo. Hola. The dangerous and cutthroat world of Marathon expands today with its second season, Hoxe, segunda temporada na iPhone. Se non comprobaches na Marathon, tedes un período de prova gratuita e podes tamén pillar Now, let's take a look at what's coming soon to PlayStation Plus. Up first, vamos a ver que en PlayStation Plus, Fantasy World que ven por fin a PlayStation, por primera vez. RuneScape Dragon Wilds is an open-world survival game where you rise from survivor to dragon slayer. Comezas sendo superviviente ata ser un matadragóns. A beautiful, dangerous new frontier in the RuneScape universe, where power is earned and every action deepens your mastery. RuneScape. With magic at your command, cross deadly terrain, mass forage in seconds, uncover hidden parecía paths, este momento en Nintendo Direct. and outmatch brutal monsters. Craft stronger gear, master magic, melee, and ranged combat. Non sei que tal cifras de PlayStation Plus, creo que o Game Pass sigue tendo mellor. Baixar de prezo o Game Pass, non? Sí, bueno, pero subira antes. Baixou non tanto como estaba. O sea, ben, pero... Desde que chegou Asha, bastante ben. As cousas que está cambiando. Está ben que haxa unha persoa nova. Ben, catálogo de clásicos. Isto é o Guitar... Como se chama? Guitaroman, eso. Isto é a miña merda. Sí, e estes xogos que isto ten máis personalidade que calquera dos xogos que vimos hoxe. No Konami, creo que sí. In July, Psyops The Mindgate Conspiracy joins the Classics catalog. This PS2 action-adventure mixes run-and-gun gameplay with psychic powers. PlayStation 2 con poderes psíquicos. Ese de última etapa de PlayStation 2 que se está empezando a tener as cores super grises. And finally, Onimusha Dawn of Fate, Capcom Classic from 2006, launches later this year in August. Porque despois do 3 de ser dos últimos Onimusha hasta o parón que houve agora. Está ben. PlayStation Studios, Saros, no. Fear Split. Akashima Island. Isla de Akashima. Haunted by dark stories. Our goal, donde hay historias evil, malditas. Corrupting paradise. This is Paraíso Dead True. Esto é a verdade morta internacional. Aí as estacións. Sí, máis ou menos.
A Illa das Tentacións ou videoxogo? Ten pinta de ser xogo tipo estos de cinemáticos, cinematográficos, película interactiva. Non sei, pero as caras dos personaxes son moi Uncanny Valley, E que por iso me lembraba a iso. Pero non, creo que non son os de Dark Pictures. Oh, you two haven't met yet, right? Sebastian, I'll be looking out for you. Ten pinta, Xa o estilo. Whenever you're ready. This facility has been shut down for decades. As instalacións levan pechadas por décadas, sen investigar, sen contar as historias que pasaron, ata que chegamos aquí. Que haxa dinosaurios, que haxa dinosaurios. Veña. Se saen dinosaurios neste tráiler, como este show. Non sabemos en dinosaurio. Creo que xa non é dinosaurio. Non? De momento non. Corre, hai un tolo. Isto é unha pregunta ahora que hai en Netflix. Apex. Take a deep breath. A la mira. É un pouco Apex. The mind. There's rocks down there. Efectivamente, este estilo. Creo que nesta casa vais a xogar, sí ou sí. Le diría a John, que gratuito. Sí. Until Dawn 2, ostras. 2, vale. Todo o mundo pode vivir. Todo pode morir. Todo o mundo pode morrer. Ben, é correcto? 2027. Tedes a crítica do filme de Until Dawn. I'm Stu Tilley, creative director of Firesprite Games, and I hope you enjoyed the first look at our brand new installment of Until Dawn. In Until Dawn 2, a successful group of ghost hunters fake all their best content come face to face with real horrors for the very first time. Whenever you're ready. Naughty Dog teno bastante superado. They visit an abandoned tropical island, but beneath that beautiful surface hides Last of Us 2 en Play 4 ten momentiños, pero polo xeral dis un juego moi ben. We're looking forward to sharing more details about this very soon. Ahead of ir tamén tanto hiperrealismo non. Thank you. Bueno. Now we have one more game to show, and it is something special. Pokémon. Final Fantasy VII, a brand new title 3. debuting with more than 20 minutes of uninterrupted gameplay. So turn up the volume, sit back, and enjoy. Ininterrumpidos. Vai ser Tiburón o videoxogo. Kenja. PlayStation Studios, non é Square. God of War o remake. Sonic. Será o Intergalactic. Se Intergalactic estaría ben. Ten pinta God of War. A musiquiña. Creo que sí. Non a teño moi pillada. Va a ser 20 minutos, Sí, God of War. Santa Mónica Studio. Entendo que son os remakes. Find your way home. Topa camiño a casa. You are free. Es libre. PlayStation 5 Pro. Os brazos de Kratos. Que bíceps ten. Pero, espera, ou é continuación? Porque hai neve. Non? É neve, non? Sí. Sí. Vaya, spoiler que non xogar os anteriores. Está un neno aí. Vale, ok. Parece o comezo dun día, Claro, remake do un entón. Chao, das. Non houve os Silson, sinto. Boa noire, di Farun. Non creo que sexa remake do 1, o sea, remake do 2018.
igual están facendo agora que volven para a triloxía de Grecia, que eso que anunciaron tamén en Awards. Facemos do culpa miña, sí. Por que vas? Non é culpa miña. Culpa de Ángel. Novo show. Vale, comeza así. Ui, os gamers. Ui, os gamers. Caen unha muller no God of War. Chao. Quen é esta actriz que me soa un poquinho? A min quere me soar a unha... Non é a presidenta en The Voice. Non vin The Voice. Sí, bueno, perdón. Unha tipa. min... Perdón polo spoiler falso. A min pareceme a que fai de Karen Page en Daredevil. Mira, a xente está despertando ahora. Walkie está despertando. A de pronto es combinado, efectivamente. Cristina Castaño era que decía... Estamos falando de Cristina Castaño. Que non se parece de todo. O sea, vamos a papar los 20 primeros minutos del show, ¿eh? Bueno, salvo ese bicho. Entendo que están facendo o mismo que pasa con no 2018, que é un plano secuencia, entre aspas. Porque de momento non houve cortes desde... Okay. Burned clothes. The pyre. It happened. Entendo que está xogando ou é cinemática? Sí. No, isto é en PlayStation. Sí, aparte desa animación así. E basicamente está no suposto da vida do máis alá, de cando leva esta persoa que non sei exactamente quen é. Entendo que é algo que xogará a precuela, tal. Can esquí o camaleón, efectivamente. Goddess of War. Que de momento non identifico que mitoloxía estamos vendo por aquí. Sí, María Castro foi primeiro, sí. Pero María Castro non é Cristina Castro. É a mitoloxía plantas contra zombies. Foi ao revés, foi María Castro primeira, o sea, Cristina Castaño primeira e María Castro segunda. Sí, porque Cristina Castaño foi a Madrid a facer a serie esta de adolescentes. Shouldn't have been that difficult. Yeah. Armor. Good idea. O que che fan falta non é unha armadura, son uns zapatos. Primeiro Cristina Castaño e despois María Castro. Isto que estamos todos. No. Ao revés, Marcenitos. Foi, si, eu estou convencido. Foi Cristina Castaño. Está comprobado. Sí. Episodio 105, primeira aparición de Cristina Castaño, hasta 130, e despois moito tempo estivo María Castro. A filla do abogado. Aquí cifraron que é un pouco máis do mesmo. A ver, non sei se o movimento da personaxe pode variar un pouquiño, porque ten pinta que é máis plataformeiro, igual que o que Kratos.
Digo sen ter xogado, os novos. Sí que teñen o punto de vista un pouco plano americano medio corpo, un pouco herencia dos Gears of War, Resident Evil 4 e demais. No, it can't be. It's not possible. Fala moito sola, tamén che digo. Vale, a actriz é Deborah Ann Wall, que é a que eu dicía, de Daredevil. There's another mask. Onde máis estaba? Isn't safe. A serie de Daredevil. Sí, da serie de Daredevil, a que fai de Karen Page, que era o que eu pensaba. Non sei que máis cousa. Tú, de onde dicías que che soaba? Non era que eu dicía. O sea, sei que coñezo ese nome da actriz, pero non sei. A ver, técnicamente, visualmente debería ser un pouco máis top que os anteriores, porque o primeiro era Play 4 e o segundo era aínda interxeneracional. Na página da actriz na Wikipedia pon tamén lista de persoas diagnosticadas de enfermidade celíaca. A ver, perdón, dixeches? Que na Wikipedia puña ver tamén lista de persoas con enfermidade celíaca, porque é relevante. Digo aquí, sexto gran lanzamento do día. A ver, un xogo que non se coñecía, entendo, porque non é remake. E logo empezaron con Wolverine un pouco como cousa para este ano. Isto 2027 mínimo. Pero, o sea, estou intrigado un pouco por o encaixe que llevan a nivel de ambientación. Porque temo que isto é unha outra vida ou como unha especie de limbo ou que é isto? Boas, Farún. Sí, digo, boa noite, Farún. Sí, claro, asiático. O animal este que parecía mistura lagarto e tal, sí que me soa máis dese tipo de mentorship, pero tampouco estou moi seguro. Ese tipo de monstro... O sea, que ahora os God of War vais a convertir en Assassin's Creed mitoloxías, sendo xa os Assassin's Creed antes. Esta é egipcia. É como un aquí conglomerado onde todas as mitoloxías se xuntan despois da morte. Pode ser unha movida desas. Outra máscara. Oxalá parece un peliqueiro por aí. Oxalá. Que alguén faga un xogo de... Ah, vale, espera. I wonder. Pregúntame. Do you think this pensas que isto could set you free? Pode liberarte? Toma. Tamén gratuita sangue, según yo. You touch me again, and I swear. Toca como otra vez. Te xuro que te matarei. Mira que te mato. Que se fechan os gilipollas? Queres ver lo difícil que morrer aquí? Podo matar. Mira, a ver se morres. Non morres. You can't keep me here. Anda que no. The gateway is closed. There is no escape.
Twisting the truth will only make this O sea, esto vai ser unha movida en plan de que todos somos a mesma religión ou credo ou tal. Entonces, cando unha vez que vas pa o tacho, vai aparecer Xesús entón nunha cruz. E aí está a cienciología, ves? Eso é o observatorio de cienciología. I will handle that problem. You confirmado Tom Cruise. deal with our new a God of War. Comendo placentas. Ai, gatiño. Ah, que ten 6 patas, vale. Deceu. Moi tarde non me xoven. Ten 6 patas un insecto, non? Se ten 6 patas, técnicamente un insecto. A ver, hai unha cousiña que non distrae tanto en plano de secuencia en videoxogo, que é que nun videoxogo podes facer o que queras, que a cámara ten sentido, ou en animación. Logo hai filmes que fan isto de plano de secuencia toda a peli, como Birdman, por exemplo, que ás veces distraen máis que estás centrado no xogo. Entón, bueno, I think they're gone. Voy a marchar. Just be careful. Oh, ese personaxe é do Pikmin, creo. Different. You're a cube. Talking. You know what? It doesn't matter. Qué malo. How do we get out of here? Yeah, we've tried. There's no way out. And you're a talking sword. I'm not the sword. I'm the ribbons, obviously. Son as cintas, son Rui. O cubo é Frank. I'm Faye. Son Faye. There has to be a way out of here. A way out? But you're not even all here. No forma de salir, pero si ti non estás nin aquí. Of course I'm not here. Por suposto non estou aquí. I'm dead. You Morta. have to be dead to come through the gateway. Tens que estar morta para ir por la porta. Holding something back. Parece que estás aí resistíndote. This isn't working. Efectivamente, é un limbo, un purgatorio. É como en Where are we anyway? Romper Ralph, o centro aí do hub, donde están as distintas consolas. Xúntase todos aí. Afterlife of the gods. O cal pode que apareza Sonic. Great. Oxalá. Ou tetas picudas. So, what's the plan, boss? Not your boss, Frank. O cubo non está falando, falan as cintas. Si es. That cask. No, o cubo tamén. Falan as cintas e o cubo, que son dos persoas diferentes. Wait, you made that big explosion happen, right? Could you do that again? My magic's wrong here. I feel Direi que wrong pensaba here. máis como God of War. You won out, right? Por poñer contexto, xoguei o We all 2. want that. We ben. definitely do. Xoguei o 1, o 1 tamén. E aí quedei. Faye, you need to accept it. All of it. You're dead. How? How do I accept that? Simple. Tamén creo que vai pasar unha cousa que You're here. van facer un pouco do último Resident Evil, que xogas con ela, pero logo volves a xogar con Kratos, xuntas un pouco todo. Porque What if I need to be senón somewhere else? o wokismo Focus on what you do need. Tens que pulsar o botón por algún motivo. Isto xa dixeron que eran os 20 primeiros minutos do xogo. Xerxes, para pechar, a mellor idea é poñer 20 minutos de xogo. A promise. Okay, we'll take it. Now let's get out of here. Okay. Get ready. E máis ou menos quedanlle 2 minutos. Wait, not a good idea. Espera, Bad idea. non me idea, mala idea. Xirarei pola roda. Kratos. Pouco durou. Ah, non. Kratos.
Line needed, encántame. Sí. Rue? I think you should give her the sword. Igual non era mellor para How do I know I can trust her? Como pode ser que podo confiar en ela? Give it back. I promise. O brecha. Soame moito a voz. Esa, das fitas. Soame moito, non sei de quen. Non sei. Igual sí que Cristina Castaño o algo. Pode ser. Anda, mira, como en Doctor Strange. Sí. Mira, cosas de Marvel, que sei dicir. Pasa que as fitas fan que volva a ser un pouco látigo como no God of War. Wait! You need to get out of here! Señor, tens que ir de aquí. I don't need help! Here we go, coming up behind! Ai, o cubo ven contigo, que ben. Sí, no, o cubo parece un sidekick interesante. De que mitoloxía é o cubo? O de antes, Oni. É do cubismo, tamén entran tamén entran de acordo escolas artísticas. A voz do cubo pon a Picasso, cancelado, no. Got an idea on opening that cage. Tengo idea para Hey kids, get ready! Come on! No! I got a promise to keep. Fine, but lady, that sword, it's more than you think it is. Esa espada é máis do que pensas ti, Está comendo barro. Sí. Cúspelle. Teu o pelo en chamas e baila. Don't make promises you can't keep, Gotham. Moi ben. Carai. E vai o cubo, mira o cubo. Cubo é a miña personaxe favorita deste xogo. Sí, estou mirando. Try again! Faye, focus! I will rescue Mongolian. Vale. Mongolian? You don't know what you wield. Non sabes a arma que levas. Que é? Unha espada. Que é Excalibur. Será Excalibur. É capaz de ser Excalibur, sí. Esa é a pedra do rei Arturo cúbica. You're scared of this sword. Claro. Why? Tes medo desta espada? Eu non teño medo de nada. O combate veste maravilla. Non sei canto de isto estás executando. Isto creo que sí. Isto gameplay. O cubo é o mellor. Ti é GameCube outra vez. Ríndete. Non me rindo. Pode estar así todo o día. Non era isto. Aí vai, veña. Vai por lucha. La veña. Creo que xa hemos acabado o xogo hoxe. Sí. Por suposto, super cómodo pelexar aí. R2. God of War. God this of War. Luffy, que é o nome dela, non? No, é Lo-Fi, é porque é así tranquiliño. God of War Luffy, co cubo aí, Que está cubo na portada, encántame. Sí, e xa está. Echamos Wolverine. Bueno, directo que abriu co Wolverine. Lembramos 12 de setembro, creo.
E logo, moita cousa. Setembro, finais de setembro, outubro. 12 de outubro. Cousas para o ano que ven, como Until Dawn 2, God of War. E que xogo tiña aí boa pinta? O dos Yokai. O dos Yokai tamén está boi. E o de Cooking Mama tamén está guai. Non houve moitas sorpresas de third parties, seguramente para o Summer Game Fest, que lembramos, é venres ás 11 da noite, se non lembro mal. Desta semana? Sí. Venres e sábado hai moita cousa para ver. Tamén hai alguna cousa de indies algún día antes e tamén o domingo. E iso, que recuperaremos un pouco que nos directos o próximo martes no podcast e o lunes tamén un pouco no directo. Mentres tanto, hoxe mércores faremos programas a demo do Onimusha, xa que está, e unha cousinha máis tamén directo de shows que podemos estar ponendo por aí. Podes ser Excalibur, me cube a Rocha onde dixo o Arturo. Sí, efectivamente. E creo que xa está, todo isto xa está. Así que deixa un momento que teño que ver como fago a realización. Creo que ahora se fago isto. Efectivamente, que maravilla de realización. Flipas. Que maravilla. Isto, pois a gente ten curiosidade. Eu estou ahora emitindo co que emito normalmente, o sea, esta cámara miña é o que emito normalmente nos directos que non son podcast. Toma aquí metendo como había. Xa está, só me interesa a min. Xa non está Farun, que te interesa. God of War 2028, nada. Eu creo que 2027 outono ten pinta, Puña in development, nunca se sabe. Porque creo que a triloxía era 2028. O remake da triloxía. Ten pinta, se anuncian agora que vai ser outono do ano que ven. Hai que ver que pasa co de Naughty Dog, que leva desde... Bueno, leva uns meses en dar sinais en novidades, co cal hai que ver, porque tamén se vai xuntar que o ano que ven vai haber a terceira parte do Final Fantasy VII, porque esta semana creo que sai en Switch 2 e Xbox o Rebirth, co cal xa estamos en todas as plataformas ao día con como vai a triloxía do remake do Final Fantasy VII. Así que creo que para o ano que ven, que 30 aniversario, sería raro que non saíra. Ten moitas papeletas marzo, abril, que cando lle está gustando a sacar Square, pero bueno, hai que ver. Seguramente igual se anuncie no que quede ahora para o Summer Game Fest, se anuncie o nome da terceira parte e demais. Pero bueno, isto será outro día. Non enredamos máis, que hoxe levamos aquí xa 2 horas e uns minutos de directo. Gracias a xente que aguantastes en formato podcast, que non, normalmente, pois eso, estamos aquí un pouco máis de falar, hoxe había un pouco máis de mirar, a xente de YouTube e Spotify. Os de iVox xa non vos digo nada, que xa marchastes. Se viñestes do iVox, deixade nos comentarios tamén no YouTube e Spotify. E gracias a toda a xente que estivestes en directo, ainda estamos 10 persoas cando son xa as 12:15 da noite pasada. Así que tamén gracias a toda a xente que estes aquí, estes Recuncho Gamer para seguir este State of Play. Nada, o que se anuncie nos vindeiros días, tamén seguiremos dando conta disto no Recuncho Gamer. Lembraros que temos Patreon, que non recordei antes, patreon.com/recunchogamer, onde podes tamén escoller algún dos temas que facemos aquí no Recuncho. De Patreon. Os deixades Patreon. Efectivamente. Queres, por pechar, queres ver o que che mandei o WhatsApp? Que isto foi Retro Barcelona. Mini historia, que así xa comentamos siguiente. En Retro Barcelona houve un trivial. Por que motivo? Sí, explica. Había un trivial. Bueno, eu quedei de segundo representado por Concho Gamer. E claro, eu había preguntas que me permitiron encabezar grande tempo, por como esta. Nada que aquí non se vai ver porque a cámara tal. Bueno, básicamente aquí está Yuji Naka e a pregunta a ti. ¿Por qué motivo fue condenado a 2 años y medio de prisión Yuji Naka? Y las respuestas pueden ser por la compraventa de acciones mediante información privilegiada, por amenazar a un compañero de trabajo, por doblar el límite de velocidad en una autopista o por Balan Wonderwall. ¿Qué debería? Que debería, sí. Que, por certo, non sei quen saiu nunha entrevista falando de que Yuji Naka era unha pésima persoa, que traballar con él era un inferno. Pero xa sabíamos. Sí, pero agora está directivo de Sega ou cousiña así, sí. En fin, espera, que me haces outra foto. ¿Por qué el Sonic and Knuckles original no permite jugar con Knuckles si conectamos el cartucho del primer Sonic? Isto era resposta pola paleta de cores. Que non aparecen as opcións, pero era pola paleta de cores, porque non había o mesmo rosa que Knuckles, entón non o meten. Xa no Sonic 2 sai un pouco cambiado, pero bueno, valíelles.
Demais. Bueno, e ata aquí o mini outeiro verde de hoxe. Básicamente fixo moita gracia estar en Barcelona, ter a Yuxina aquí por aí para aguantar el John. O dito, agora sí, seguimos esta semana mércoles con directo e recunchogamer.gal, se queredes buscar vídeos o que queirades, buscade para, eu que sei, retro, Nintendo 64, Sonic, Banjo-Kazooie, Sonic vai haber moitos vídeos. Recunchogamer.gal e atopades vídeos de todo o que facemos aquí no Recuncho Gamer. Nada máis, agora sí, non teño nin música para despedir hoxe. Como te quedas? No, pues, veña, sintonía despedida, ala. Despedida do John máis playeiro, John Samil. John Samil, yeah. Como de aquí. Non, Samil, estes días mal para ir a Samil, estes días aí hubo moito bicherío por ali, estivo infestado de bichos que fan moito mal. Sigue contando se queres. Non, hai que cortar, veña. Sí. Bueno, adeus, ata a próxima. Saudiña. Por certo, penúltimo programa da temporada xa. 2 programas e rematamos temporada. Máis ou menos. Ahora sí, veña. Chao.